Moi bons días a todos e a todos. Como sabendes, este pasado xoves ven de ser publicado no Diario Oficial de Galiza a aprobación inicial do que vai ser o novo Plan Forestal. Un plan forestal que dende Marea pois queremos pornos de parte das asociacións ligadas ao sector forestal, dos sindicatos agrarios, queremos pornos de parte das asociacións ecologistas, das comunidades de montes, e, polo tanto, pois, temos que denunciar pois, a metodoloxía que o plan forestal está levando o Partido Popular. Todas estas asociacións, nomeadas anteriormente, puxéronse en contacto coa Xunta de Galiza xa fai meses pois, para manter unha actitude colaborativa e para intentar xerar os valores maiores posibles do noso monte para a sociedade galega, non só dende o punto de vista económico, senón tamén dende o punto de vista social e ambiental. Esta revisión do plan forestal non foi quen, así pensamos dende Marea, de aproveitar as oportunidades que tivemos estes últimos anos e responder de forma eficaz aos retos e aos problemas que presentaba o plan anterior. A Xunta de Galiza non contemplou ningunha das aportacións que fixeron dende a Sociedade Galega Forestal ata asociacións ecologistas, sindicatos agrarios, comunidade de montes, etc., e ven de publicar un plan forestal de maneira unilateral, o sea, que continuista nunha sola dirección que ven a ser outra vez as grandes empresas madeireiras e ENCE. Consideramos que a súa elaboración presenta carencias moi importantes. En primeiro lugar, os sectores e entidades sociais non foron debidamente consultados nesta fase de elaboración do borrador, tal como se reflectía na propia página web da Xunta de Galiza na medida 4, onde se instaba a crear un grupo de traballo que fora consultivo para realizar un seguimento da redacción do dito plan. Isto non ocorreu. Na medida 5, onde se falaba de recopilar eses informes que nos dixeran a cantidade que temos de madeira nos nosos montes e como xestionala ben para sacar unha maior rendibilidade económica, social e ambiental, tampouco ocorreu. Non se pode xestionar o que non temos. Agora mesmo non temos un inventario forestal e, polo tanto, non se pode sacar un plan forestal para xestionar o que non sabes que posúes. Hoxe, dende Marea, nos parece tremendamente responsable aprobar un documento desta trascendencia sen darse as circunstancias antes descritas, a non ser que a aprobación deste plan sexa un objetivo final en sí mesmo, que era o que nomeábamos, que son as grandes empresas madeireiras. Tendo en conta de que o plan forestal é unha ferramenta imprescindible para o desenvolvemento do noso monte, ten que aportar equilibrio territorial, ten que aportar biodiversidade, ten que fomentar esa industria de primeira e segunda transformación que fixe poboación rural e que dé recurso económico, e converter este plan nunha clave estratégica para o noso país. Temos un plan forestal do ano 92 que se incumpliu na súa totalidade. Estábamos falando de unha superficie máxima de 200.000 hectáreas de eucalipto, estamos en 500.000, e este plan prevé, aínda por riba, un aumento da superficie dun 8% de eucaliptos e un 26% de masas mixtas de eucalipto e piñeiro. Por lo tal, nos parece unha responsabilidade, sobre todo despois de ver o que aconteceu o ano pasado cos incendios forestais. Dende Marea fixemos unhas xornadas a finais do mes pasado, onde trouxemos a xente de todos os ámbitos e dende aí sacamos unhas conclusións e fixemos unhas achegas a ese plan forestal. Esas achegas, ningunha delas foi recollida, onde pedíamos cousas tan simples como que se cumplira a propia lei de montes, que se cumplira a propia lei de incendios forestais, que se implementen as medidas para a promoción e blindar a súa protección de masas autóctonas, de bosques autóctonos, deixar a cero ese incremento de superficie do eucalipto de masas mixtas, establecer un servicio único, público, profesional e civil de extinción contra os incendios forestais, reforzar as comunidades de montes, etc. Entón, dende Marea, denunciamos o xeito de aprobar o Partido Popular este plan,
aínda non rematou a Comisión de Incendios Forestais, aínda non saliu ese ditame final que era para onde tamén debía levar as indicacións para o que debe ser o novo plan forestal. Este documento aínda non se aprobou, a Comisión de Incendios e Plan Forestal non rematou, e, sin embargo, temos un plan forestal xa publicado no Diario Oficial de Galiza. Para rematar a miña intervención, antes de darle paso ao compañeiro Antón Sánchez, comentar, nós registramos a semana pasada unha proposición non de lei o venres instando ao Partido Popular, onde estaremos ao Goberno neste Parlamento, a que o novo plan forestal sexa aprobado, como foi o anterior, nesta Cámara. Creemos que ten que pasar un trámite legislativo e que non que sexa o Partido Popular o que aprobe por decreto un plan forestal que a día de hoxe non vale para o noso país. Moi ben, bons días. Ben, pois como xa comentou Davide, o Goberno do Partido Popular presenta a primeira revisión do Plan Forestal de Galicia sin consenso e, sorprendentemente, para todos, sin agardar a que haxa un ditame definitivo da Comisión de Incendios para incorporar as conclusións dese ditame ao plan forestal. É sorprendente, porque non ten sentido sacar unhas conclusións que non van ser aplicadas no principal instrumento de planificación forestal. Ben, para empezar, complementando o que dixo Davide, eu quería dicir que a primeira revisión do plan forestal consta do diagnóstico do cumprimento do plan forestal do 1992, de 25 anos de existencia do plan forestal. O diagnóstico do cumprimento que a propia Xunta nos presenta creo que xa debería de ser suficiente para que se asumisen responsabilidades políticas polos principais responsables dos últimos 25 anos. En concreto, polo señor Tomás Fernández Couto, que é o principal ideólogo da política forestal galega e, polo tanto, responsable do incumprimento xeralizado de todas as indicacións do plan forestal. Por exemplo, como xa comentou Davide, a distribución de especies, con unha eucaliptización disparada, cun 18% por riba das previsións en 25 anos, cando as previsións eran para 40, na xestión da propiedade, cando se prometían medidas para a xestión conxunta dunha propiedade moi fragmentada, cando se tirou abaixo a fórmula da Suxfor aprobada polo bipartito a cambio da SOFOR, cando só se constituíron 5 sociedades de fomento forestal para a xestión conxunta das propiedades forestais, que son 749 hectáreas, só se conseguiu a xestión conxunta do 0,06% da superficie privada que hai en Galicia, un absoluto fracaso en 8 anos, 5 SOFOR constituídas. Os montes veciñais en Mancomún, había unha liña que era de apoio e dinamización a estes montes veciñais en Mancomún. Actualmente, o 34% deses montes non teñen xunta rectora, o 10% non teñen os estatutos ao día e hai unha porcentaxe importante de montes en estado de abandono. Por lo tanto, o que non houbo foi apoio e dinamización. Na ordenación de cultivos, en Galicia hai o 15% de superficie arborada ordenada, cando a media en Europa é do 59%, e algo máis sangrante e grave é que nin a superficie xestionada pola Administración Pública, pola Xunta de Galicia, conta con instrumento de ordenación. Só o 35% do monte xestionado pola Xunta de Galicia ten un instrumento de ordenación actualmente. Nin a Xunta cumpre como pode exixir despois a outros propietarios que cumplan cando é a primeira en incumplir. Agora, incluso prometen facer montes modelos xestionados pola Administración Pública como referentes para os propietarios privados, o sea, un escándalo. Ningún plan de ordenación de recursos forestais aprobados, que había que facer un por cada dos 19 distritos que hai no país, e agora prometen facelos en 5 anos, os 19. Na extensión forestal non se cumpliu, e mesmo nos orzamentos nunca se achegou o 3% dos orzamentos como se comprometera no plan forestal, e, por último, tampouco se cumpliu na promoción da madeira de calidade, xa que unha das eivas
máis importantes do sector forestal galego e que non se produce madeira de calidade para a propia industria galega e a industria reclama esa madeira de calidade. Por lo tanto, todos estes incumplimentos tan graves e tan notorios debería de levar a que se asumisen responsabilidades políticas. Pero, por outra banda, moitas destas liñas do Plan Forestal de 92 se reiteran como liñas estratégicas, se reitera a necesidade da xestión conxunta da superficie para superar a fragmentación elevadísima da propiedade, ter dimensión suficiente para facer rentable o monte, se reitera a necesidade de dinamizar os montes veciñais en mancomún, se reitera a necesidade de ter plans de ordenación de recursos forestais e en unhos prazos que non son nin creíbles nin realistas, porque non nos din como aspiran a cumplir nos próximos 5 ou 10 anos o que non cumpliu en 25 anos sin haber un cambio radical a nivel orzamentario ou de administración, de reorganización dos recursos. É dicir, sin cambiar prácticamente nada a nivel orzamentario, moi pouco, preténdeselle dar un xiro a este fracaso dos últimos 25 anos. Por lo tanto, non nos parece realista nin é creíble. Por exemplo, nunha cuestión moi importante, básica, na nova revisión, que é a extensión forestal pública, que é a destinar persoal funcionario e laboral da Xunta de Galicia a dinamizar cada un dos distritos forestais, pois se propón que fagan labores como crear eses plans de ordenación de recursos forestais e aprobalos, a existencia de montes modelos en cada un dos distritos que sirvan como referente para os propietarios particulares ou incrementar a porcentaxe que decía antes de montes que conten un instrumento de ordenación. Ben, pois prácticamente cos mesmos recursos de persoal que existen agora pretenden facer o que non se fixo en 25 anos, o sea que non nos parece nin creíble nin realista. E, por último, outra das reflexións que facemos é que o goberno galego non pretende cambiar o modelo, segue apostando por incrementar a superficie de eucalipto, a pesar do crecemento por riba das previsións do Plan Forestal de Galicia e segue apostando polos cultivos de baixo valor, realmente, a pesar de que na literatura se intente dar unha imaxe diferente. Aposta polos cultivos enerxéticos para a produción de biomasa, ao servicio das grandes empresas que están instalando grandes plantas de biomasa, cuns cálculos sobre a fixación de CO2 sesgados e manipulados, cun análise non integral do que é o ciclo do carbono, por lo tanto, aposta por un modelo insostible que non crea emprego nin crea valor. Esas previsións creemos que sí se cumplirán e se cumplirán por riba das previsións, porque é a verdadeira aposta do goberno do Partido Popular, a creación deses cultivos enerxéticos que creemos que non son en absoluto o que convén a este país, sino que convén a un par de empresas que están moi interesadas en facer negocio coas subvencións da produción de electricidade da biomasa. Por lo tanto, non hai vontade de cambiar o modelo, a aposta segue sendo a biomasa, a pasta e a materia prima barata, é máis do mesmo, non é creíble e é un plan forestal, unha proposta de revisión do plan forestal mentireira, como comentou David. Creemos que debe de pasar polo Parlamento de Galicia, creemos que se debe de buscar un consenso amplio entre as forzas políticas se falamos dunha revisión que pretenda estar vixente e servindo a Galicia nos próximos 15, 20 anos, polo menos, ten que buscar ese consenso e creemos que por eso ten que pasar polo Parlamento de Galicia, por eso fixemos esa proposición non de lei propoñendo que se aprobe no Parlamento de Galicia como contempla o regulamento do Parlamento. Básicamente, este é a nosa análise do plan forestal inicialmente. Se tedes algunha pregunta.
Sí, ben, bueno, primeiro temos que criticar un pouco as formas nas que se nos entregou, xa que depois de 2 semanas sin actividade parlamentar nos avisan un día antes de que ese ditame que vai ser entregado. Este ditame foi feito solo por os deputados e deputadas do Partido Popular, onde o resto de grupos non nos deixaron participar nel. Nós xa, nun primer momento, xa criticamos a forma de constituir a propia comisión cando a primeira forza da oposición se nos veta estar na propia mesa. E depois que, bueno, que vendo moitas das conclusións dese ditame, a día de hoxe, ainda sin estudiarlo moito polo miúdo, pois observamos como o Partido Popular con esta comisión quere facer un lavado de cara, pero na que non pretende mudar moito. Fala de darlle unha volta ao novo sistema de prevención e extinción de incendios, cando siguen apostando, ainda estamos vendo estes días, siguen contratando a empresas privadas a xestión das bases ali transportadas, cando siguen contratando a Operación Centinela, mentre temos casetas de vixiancia pechadas ou mentre temos as vixiancias móviles operativas da Xunta xa eliminadas, unhas vixiancias que ademais funcionaban moi ben. Entón, pois, con isto, é iso, non? Oxalá houbera máis vontade política de querer arranxar un problema de país. Nós tamén denunciamos que a Comisión de Incendios non só se trata de limpiar a faixa de protección e ter un amplo dispositivo, sino que pensamos que é un problema de país, dende a ordenación do territorio ata brindar os servicios básicos no rural. Pensamos que iso que é vital para que o rural non se valide e así non queden as terras a ermo. Entón, dende aí, pois, dende En Marea somos críticos ca forma que se elaborou toda a comisión, da forma na que se entregou o ditame, e, bueno, pois presentaremos as nosas enmendas para ver se son atendidas ou non. Só un complemento do que dixo David. Ademais, creo que o Partido Popular fai un exercicio de fariseísmo total cando fala de cuestións como aposta pola investigación pública, cando realmente nos últimos anos, dende que chegou Feijóo nesta etapa ao goberno, o que se fixo foi desmantelar estes centros de investigación, como o Centro de Investigación de Lourizán, e deixar sin relevo a investigadores que están cercanos xa á edade de xubilación e que non van a ter relevo e que vai ter un coste enorme para a investigación forestal neste país. Mentras desmantelan, despois son capaces de sair diante dun micrófono a decir que se aposta pola investigación pública, non? Eso é fariseísmo. Bueno, primeiro, queremos felicitar a Plataforma de Víctimas do Albia pola súa loita dende fai anos por buscar a verdade e a xustiza. Creemos que é especialmente injusto que tivesen que pasar 5 anos para que se abrise unha comisión de investigación no Congreso dos Diputados, como tamén reclamábamos unha comisión de investigación no Parlamento de Galicia, e que tuvesen que aguantar a actitude do goberno popular de humillación e de obstaculización da búsqueda da verdade destapada de xeito, ademais, vergonzante para o goberno popular pola Unión Europea, que dictaminou que nin siquiera houbera unha investigación independente. Ben, o que agardamos é que haxa un bo traballo nesa comisión, que saia a verdade, a luz, que a cidadanía saiba desa comisión e que se entere de como se xestionou esta cuestión, tanto antes como despois do accidente, e que se asuman responsabilidades políticas por este escándalo evidente. Nos pedimos responsabilidades políticas tamén polo accidente de Angrois. Creo que debeu de haber dimisións asumindo a responsabilidade dese accidente, pero tamén agora asumir responsabilidades políticas pola xestión despois do accidente. Foi absolutamente indigno o comportamento dunhas administracións que deberían de ser colaboradoras e debían de ser unha axuda para as víctimas,
para a sociedade e, en cambio, foron unha administración que agrediu as víctimas moralmente. Por tanto, é xa un éxito e agardemos que se deiten conclusións positivas para coñecer a verdade.